Sí, Nada, nada. exportar, sí. Me falta tanto que mejor ¿No? exportar. Para leer, podríamos haber preparado alguna Sí, cosa, mas yo no preparé nada. no. Yo, Rubén. No, eu estaba no Zoom para aprender a editar. Ajá. ¿Tenemos alguien más? De La Plata, estamos Santa Fe, Buenos Aires, La Plata. Epa. Púntatelo. Alicia, estás muteada. Hola. ¿Cómo están? Hola. Hola. ¿Qué contas? En galego nada. Usted hay que ser en galego, si no, para que podamos estudiar aquí. ¿Cómo está la Asociación de La Plata? Es, ¿cómo se dice? Cerrada, no sé. Cerrada. Fechada. Fecha, es. En la próxima voy a poner que empezamos 3 menos cuarto. Así la gente para las 3 está. Claro. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Vamos a continuar a esperar que se junte gente. Ahí está a Tere. Buen día, Tere. O buena tarde, Tere. ¿Cómo va? A Tere no me escoita, ¿eh? No está muteada. ¿Quieres leer? ¿Ten algo para leer? Yo tengo un libro de Otero Pedrayo. O Pedrajo, que se llama Ensayo histórico sobre la cultura galega. Es muy interesante, yo ya tengo leído tíos, otros quieren, yo puedo leer un poquitín de él, pero no es muy fácil.
En nombre de Bruxas, cedemos compañía, Santa Compañía, ni nada de eso. Es un ensayo cultural. Ustedes dirán. Está todo el mundo muteado. No quieren. No escuché, Blanca, ¿qué dijiste? Ah, sí. Dicen que yo tengo un libro de Otero Pedrallo que se llama Ensayo histórico sobre la cultura galega. Yo puedo leer algo de esto, como para comenzar. Después, si no es muy difícil, porque Otero Pedrallo no escribía muy fácil. Si no es muy difícil, podemos hablar sobre esto. Yo creo que tengo interés. Dites. E os outros, porque eu non quero tamén ser moi, non sei, moi cargosa. Non. Fala, rapaza, fala. Falo, sí. Leio, sí. Non falo. Adiante. Sí. Eres unha rapaza. Sí, sí. Sí? El nombre del autor é... Ramón Otero Pedrallo. É daqueles galegos bellos de tempo A. E o libro se chama Ensayo histórico sobre a cultura galega. Sobre a cultura galega. Grazas. Moitas grazas. Este libro pode ser que se poda atopar en Buenos Aires. Eu recibí uno. Lo recibí uno de una amiga que estaba de paseo visitando a su hijo en el País Vasco. En una feira de libros conseguí un libro en galego. Era Troxo Medela, de presente para mí. Y además, este libro témolo también en la Biblioteca del Centro Galego. Pero este meu es más bonito. Bueno, Otero Pedrallo di, entonces, ¿hay una cultura galega? Yo creo que esa es una pregunta fundamental, porque yo no tengo vergüenza de decirlo, pero parece que los galegos siempre tuvimos fama de bestas, ¿o no? Ser galego no era ser madrileño, con toda la cultura que eso significaba. Entonces él se plantea si realmente hay una cultura galega. Voy a equivocar mucho, voy a errar mucho porque no me estoy viendo bien, pero ahí va. A pregunta surgirá inmediatamente y no faltarán galegos con elevada cultura que la formulen. Ainda que la respuesta deba ser dada por la totalidad del libro, no podemos furtarnos la preliminar anticipación. Nosos tiempos de crítica y análisis redentoras, a vaga expresión cultura tomó un carácter decisivo y concrétase cada vez más para expresar realidades vitais. Sería de moita eficacia espiritual e pragmática, pero aí, e pragmática, o libro que conseguise reunir las polémicas tecidas sobre o significado de tal palabra, ou seja, que é a cultura, e máis precisamente a cultura galega. As culturas nacen e morren na historia, coexisten e sucédense, interfírense mutuamente na superficie, pero no fundo cada unha garda un sino do seu propio, inalienable, como sostén o grupo inspirado pola doutrina de Sclenger. Outros, non menos importantes,
A cultura humana é unha desde as orixes da consciencia humana e baixo a proteica multiformidade dos seus aspectos entre as súas ondas de avance e retroceso. Todas se encamiñan a un mesmo fin redentor e vencerán no futuro a un común enemigo. Ambos os hemisferios de opinión tócanse na zona segura e balizada polas ciencias particulares se xa anteriormente a intuición e a simpatía non a indicasen como algo esencialmente inamovible. Cada región do planeta plenamente caracterizada está dotada dun sistema inicial de interpretación do mundo, da historia e do mundo das ciencias da natureza. Da natureza, perdón. Vexo bastante mal. Non sei se ten algo, se tedes algo para dicir, para comentar, para falar sobre a cultura galega precisamente. Que consideramos, por exemplo, a cultura galega? Que para cada un de nós a cultura galega? Para mí é a forma de vida. Perdón? Para mí é unha forma de vida. Unha forma de vida. Que ten expresión na, na literatura, na, na gastronomía, nas costumes, en diferentes... diferentes aspectos da vida. Tamén, obviamente, con as expresiones culturais tradicionales, como teatro, o cine. Sabes que... Non son as únicas. Ou seja, toda a vida diaria do povo galego, incluindo... o seu pasado, as costumbres dos seus antergos, formarían o que chamamos cultura galega, non é? Sí, é iso. Iso. Nilce, fixécheme recordar o Día das Letras Galegas coa designación da Xela, a Xela Díaz, o sobrenome. Xela non, parece... Xela, espera. Arias. A Xela Arias rompe con ou quebra todo ese costume que nos como inmigrantes temos de considerar a cultura galega como todo que bello, as costumes dos nosos antergos. Eu sorprendíme de dos versos da Xela Arias. Son totalmente novos, de algúns a máis, de algunhas características da súa vida. Ela amaba o rock, pero o rock pesado, que nos na Argentina chamamos o rock pesado. E quen ligaría o rock pesado xunto coas costumes ou a cultura galega? Pero claro, tamén por outro lado, eu penso que Galicia non permaneceu inamovible. Ela progresou ou camiñou, non quero usar a palabra progreso porque un nunca sabe se o progreso é bon ou non é bon, pero evidentemente Galicia camiñou, fixo un camiño con moita dor para chegar ao que é hoxe un pobo que dentro de España é un dos que vive mellor. Hai xente que tamén que iso é grazas ao traballo da terra. Sí. Bom, a ver se alguén di algunha pausa máis, non vou falar eu só. Sí, eu quero dicir algo. E con respecto ao que ti dís, que é verdade, dicen os galegos son che brutos. É injusto, porque os galegos que viñeron aquí eran todos aldeáns. Sabían sobrevivir generación tras generación, sabían abastecerse de casi todo y sabían hacerlo muy bien. Tuvieron que emigrar por circunstancias alleas, ajenas, alleas, ¿no?
a seu conhecimento. Então, chegan a unha cidade enorme como Buenos Aires, por exemplo, e non coñecen a vida da cidade, coñecen a vida rural. Então, son che brutos. Claro, se os de Buenos Aires, os máis formados, van a vivir a unha aldea, morren de fame. Então, son brutos tamén, vistos desde alá. É injusto decirlo. Son culturas diferentes, porque son culturas según a necesidade, segundo as posibilidades que ofrece a sociedade, o país, o que seja. Então, eu creo que os galegos, a cultura tradicional galega é moi grande, é de xente que sabe levar adelante as súas vidas casi sen ayuda de ninguén. Despois está a cultura, bueno, a cultura dos artistas ou a cultura máis aló do cotiá, que tamén hai, a cultura galega tamén é moi importante, a literatura, a escultura é moi importante, máis que creo para min a literatura, a pintura tamén, hai grandes pintores galegos, nós tivemos aquí non me sai o nome neste momento, Colmeiro, o grande Colmeiro, tivémolo aquí, temos na Galería Pacífico as pinturas de Colmeiro, no Museo da Lingua tamén, do libro da Lingua hai pintura de Colmeiro. Entón, temos unha grande cultura non recoñecida, tal vez, é un maravilloso idioma asoballado, despreciado, que termina sendo despreciado polos propios galegos, de tanto, tanto sometimiento, pero temos unha cultura, non somos brutos. Ademais, eu observei os galegos en general, haberá excepcións, pero son, polo menos aquí, personas moi delicadas, moi finas no trato, no vestir, no, persoas moi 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 fermosas, moi delicadas, moi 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 elegantes. Eso penso eu, é o que eu vin. Aquí, non sei, en Galicia eu nunca fun. Eso é todo, Blanquita. Eu teño que concordar contigo en todo o que dís, porque imagina un galego que ven da aldea de Teramán, no terrón, como eles din, na terra, traballando a terra, en condicións moi, moi difíciles, e chega a Buenos Aires, e chega ao Río de Xaneiro, e chega a La Habana, en donde terra non hai, entón, evidentemente, ten que comezar a aprender a vivir de novo. E non sabe lidiar con o asfalto, e non sabe como chegar a tal ou cual lado. É unha verdade que, por causa diso, ou por, a ver, a intransixencia do cidadán, da cidade, do citadino, o galego adquire unha fama de bruto, porque, claro, o galego sabía traballar a terra e sabía vivir con moi pouco, porque tiña que sobrevivir. A emigración, a máis de todas as cousas ruins que nos deixou, tamén nos deixou unha fama de bruto. Non é así agora, a xente de Galicia agora é como calquera outra, pero aqueles que temos moitos anos de inmigración recordamos, lembramos aqueles tempos, os primeiros tempos dos galegos emigrados. Eu sou dunha inmigración tardía, eu cheguei a Argentina no ano 1950, dos ultimiños galegos que chegaron. Pero os primeiros, cando comeza realmente a emigración, sufriron moito.
comenzaron a trabajar nos bares, como servindo as mesas. Moitos deles falando en galego porque non coñecían o castelán. A todas esas cousas temos a nosa fama, da cual eu non sinto vergoña ninguna. Eu son de acordo tamén, mas ademais dos traballadores da terra, chegaron os intelectuais que fuxeron da dictadura do franquismo. Claro, foi tempo da guerra. Eles foron escritores, pintores, formaron comunidade nos sitios da migración. Por iso é que en todas as terras de migración, en todos os países, se conservou a lingua galega. Como dixera María Jesús, cando fun a La Habana, que os galegos, descendentes de galegos, falaban moi ben la lingua, ademais bailaban, creaban a música galega. México tamén esas comunidades supieron conservar esa cultura que por demais ten 1000 anos. Non é unha cultura como nos argentinos 200 anos. Non, a cultura galega ten 1000 anos. Nos falamos palabras milenarias. Exactamente, sí. Jesús Ferro. Jesús Ferro Ruibaldín, nos falamos palabras milenarias. Unha lingua milenaria. Bom, eu quero lervos un pedaciño máis, que di así: disfrutou Galicia desde o amencer dos tempos históricos dunha conciencia orixinal. Esa conciencia pervive aínda hoxe. Ela inspirou os períodos vitais de Galicia. Os períodos calados, mortos, significan un recollemento, un silencio da conciencia galega. O feito de que seguise existindo á espera de mellores tempos, non dubidaremos en explicalo pola feliz e total adaptación da raza á terra. Eso é moi importante, a adaptación da raza á terra. Eso foi o que permitiu que os galegos pudesen continuar pervivindo e conservando aínda agachada a súa cultura á espera de que o poder central, que foi moi importante en Galicia, o OP, que colocou unha cultura galega, o poder central de España, foi moi importante e os galegos víronse obrigados a agachar a súa cultura esperando tempos mellores. Por iso agora temos un monte de moitos investigadores que van ás aldeas e falan con a xente vella esperando poder resgatar esa cultura que permaneceu agachada. Non falo máis. Ti pensas que adaptación ao que hai a terra ou que adaptarse ao cemento, eso é inteligencia, non? Non, si? Exacto. Eso é ser inteligente, aceptar o que hai e adaptarse a eso e elevarlo o mellor posible. Eso é inteligencia, non é ser bruto. Supervivencia, non? Totalmente. No, pero bueno, é inteligencia. Pero... Sí, claro. Claro.
Claro, o sea, son che personas que se adaptan ao que poden, e que se houberan tenido a oportunidade de ir á universidade, seguramente moitos houberan ido á universidade e serían grandes profesionais, por exemplo, pero non tuveron, non puideron, e, aceptaron o que había, e iso fixeronlo ben. Eso é inteligencia para min. Sí. Adaptación ao medio e ao aproveitamento, o recoñecimento do medio para poder sobrevivir. Eso denota inteligencia, sin ninguna duda. ¿Eh? Sí. Sin dúbida. Sí. Bom, eu queria dicir outra cousa. A Teresa Suárez fala galego. Eu queria dicir que forma parte do grupo de galego no Centro Galego, do que eu tamén formo parte, e que todas xuntas, somos todas mulleres, e chamámonos as Irmandiñas. Con moito orgullo, as Irmandiñas, aprendemos todas xuntas, fai xa 2 anos, máis ou menos, a falar galego. O que podemos? Facemos o que podemos. Estes últimos tempos o facemos en línea, porque non podemos xuntarnos. As miñas felicitaciones, Teresa, polo que ti lograches. Blanca, podemos integrarnos nós tamén? Ou non, mentras estean en línea? Poden, porque nos traballamos como WhatsApp. Entón, só enviar o teléfono para poder incluílas no WhatsApp, podemos traballar todas xuntas, non ten problema ningún. O WhatsApp e o correo electrónico, porque algunhas das tareas que nos emprendemos, ou vostedes envíanas polo correo electrónico, ou eu teño que facer iso, dependendo de que tarea sexa. Neste momento estamos traballando con un vídeo que menciona o cocimento do barro dun pobo de Galicia que se chama Buño, Teresa, ou estou errando. San Estevo de Buño e Bergantiño, provincia da Coruña. Entón, con ese vídeo nos traballamos facendo a transcripción en galego. Nunca traducimos. Eso está prohibido no grupo. Entón, escoitamos, transcribimos, neste caso, o que escoitamos, ben ou mal, con erros e con acertos. E ás veces con cousas, con palabras que non entendemos, con verbas que non entendemos. E dai o que facemos normalmente, porque este ano o noso objetivo é falar tamén, ben ou mal, pero falar. Para poder ir adquirindo unha práctica da fala que é o máis difícil. Entón, facemos depois da transcripción un pequeno parágrafo de 200, 300, neste caso Teresa fixo de 500 ou 500 palabras. Entón, corriximos, o escrito ou o audio. Entón, a que queras xuntar, pois con moito gusto. A máis, eu quero tamén vos dicir unha cousa. Eu estou na rede galega, na rede social galega, que é o Caxigo. Eu podo enviar para vostedes a dirección electrónica e vostedes, como galegos ou como amantes da lingua galega, poden se adxuntar. É como se falásemos do Facebook. Só que a rede social galego chamase Caxigo. É moito interesante. Daí temos un diario humorístico que se chama Bueno, carallo, bueno.
Esa é noticias humorísticas sobre o que está acontecendo en Galicia. Blanca, así se chama, bueno, carallo, bueno. Non para principiantes. No. Pode ser para principiantes porque se escreve moi pouco. Envían cancións, envían comentarios, e ten como Facebook o me gusta, o que bom, o que pena, ou seja, os iconos que indican o que ti estás sentindo frente a esa nota. Entón, se vostedes ven aí, vexo que o Rubén aprobou, eu podo, no enderezo electrónico del, eu podo enviar a dirección electrónica do Caxigo, e bom, desde aquí, desde Buenos Aires, Argentina, o interior da Argentina, podemos invadirle o correo social de Galicia, o Caxigo. ¿Qué vos parece? Sí. Muy bien. Muy bien. Yo voy a enviar o enderezo electrónico para ustedes. Sí. A ver si entendí bien. Transcribir, cuando te dices transcribir, no traducir. Transcribir sería una forma de narración. O sea, narrar o escoitado. No é narrar, é escribir textualmente o que ti escoitas. Escribir en galego o que ti estás escoitando o vídeo. Non é a única actividade que temos. Neste momento tenemos unha media dúcia de palabras que temos que pescudar no dicionario. E unha vez que entendamos ben o significado desas palabras, facemos algunhas oracións con elas. As palabras son, por exemplo, retrouso. Alguén coñece retrouso? Non. Limiar. Coñecen limiar? Tamén non. Proemio, retrinco e retallo. Esas son as palabras que estamos traballando neste momento. Son as diferentes partes dun libro. A primeira parte é nos dicimos prólogo. Sí, iso é limiar. Limiar é proemio. Sí, limiar. O retrouso. O retroso, lembraste? Epílogo. No. Estribillo. É a parte do verso que se repite. É a parte que repítese nun texto. Retroso. E retrinco son retallos. Son as partes que quedan do tecido depois de que cortase o que fose, a camisa, o vestido, a saia. Sí. Si ti faz unha escrita, logo faces máis curtiña, podes sacar unhas palabriñas, esa parte é... ¿Cómo dices? en castellano. Sí, no me... no lembro agora a palabriña. Cuando faz una escrita y... cuando faz una escrita, logo... faz o mesmo texto máis curtiño, quitas algunas palabritas ou unha síntesis, entón faces máis curtiña o texto. É unha interpretación do que ti dices no vídeo, pero é unha síntesis.
É uma síntese. Por isso, eu às vezes digo 200 verbas ou não mais de 200 verbas, porque também dá muito trabalho e leva muito tempo de corrigir. Claro. Então, tento acurtar um pouquinho isso, senão vou passar o dia diante do ordenador corrigindo a tarefa em galego. Pero a transcripción es de todo vídeo. O sea, no es un trabajo fácil, es un trabajo que lleva tiempo. O que puede hacer aquel que está se iniciando es trabajar o inicio. Si el vídeo tiene 10 minutos, trabajar con 2 o 3 minutos. Y después, a los pocos, a medida que va conociendo el idioma, o uso dos verbos, que é o mais difícil, então pode ir aumentando o tempo de trabalho. Uma dificuldade, sim. Uma dificuldade é que os textos mais famosos, para mim, são escritas na língua tradicional. Hoje, a normalización pone a lengua galega más cercana a castelán, o castelán. Sí. Entonces, si tienes un diccionario como a do Real Academia Galega o un diccionario noviño, no encontras algunas palabras porque son de lengua que tenemos de años atrás. Ya no se fala. Pero no diccionario de diccionarios de universidades de Vigo sí están palabras. Sí, sí, sí. Sí. Está la evolución, la evolución de las palabras es interesantísimo. Y me quedé sin cosas otra vez. Blanca, ¿puedes escribir un resumen para el grupo de WhatsApp? ¿Para un resumen de qué? Do que falaste do grupo de galegos. O sea, como nos trabajamos grupo de galego, eso que te quieres. Claro. ¿Y dónde quieres que escriba? No, grupo de WhatsApp. De WhatsApp. Ah, no, WhatsApp. Sí. Ajá. Entonces. Todo, todo. O si no, me lo mandas por mail. Yo diría, Rubén, que sería bom que todo se canalizase a través de ti.